Ola, benvidos a todos unha vez máis a Polingra. Hoxe presentamos o material desta semana, un material destinado, en este caso, aos máis pequenos. Pero antes queríamos facer un pequeno apunte. Como puidestedes ver ao longo das nosas publicacións, o material que facemos en Polingra non caduca. É material que se centra en practicar de forma dinámica pois estruturas gramaticais ou a oralidade da lingua e, polo tanto, son actividades que podedes ter nun caixón e sacalos sempre que vos faga falta. Incluso dentro de 10 anos poderían ser útiles, polo tanto, non vos perdades a oportunidade de seguir visitando os materiais que xa creamos. Hai algún que sí que é verdade que ten caducidade porque é moito máis específico. Por exemplo, estou pensando no xogo para celebrar o 20 aniversario da catástrofe do Prestige. Evidentemente, ese un pouco cambia, non? Pero do resto, non. Este que ofrecemos agora, tampouco. Como vos dicía, a actividade de hoxe vai destinada aos máis peques da clase. Podémola facer perfectamente con nenos de 3 anos, de 2 incluso. A actividade é unha actividade de psicomotricidade, unha ficha con uns animais, uns versos que indican a acción que teñen que realizar e entón simplemente teríamos que utilizala de forma dinámica facendo un xogo con eles, pois facendo escorrer, levantar a tarxeta e que teñan que facer o que aparece descrito na tarxeta. Para isto, e como a nosa intención é sempre favorecer o uso da lingua galega, o que fixemos foi escoller moi minuciosamente o léxico que pensamos que lles pode axudar a comprender moita parte da nosa lexicografía de forma propia, que na teñan como allea a pesar de que non sexa tan usada na rúa ou que na traten como descoñecida a pesar de que a escoiten solo en ámbito escolar. Desta forma, e se comezamos dende ben pequenos con eles, daránse conta de que é unha palabra como parte da nosa lingua e do noso idioma. Pois, como podedes ver e como vos dixen anteriormente, temos distintos animais que realizan distintas accións que temos que imitar. Están moi ben escollidas as frases e, por exemplo, a xirafa Inés que anda no bico dos pés é para facerlles entender que a expresión andar de puntillas é un castelanismo, non existe en galego e esta sería a única forma de dicilo correctamente na nosa lingua. E así sucesivamente. Por exemplo, a ra que nos invita a que a imitemos ao brincar. Pois evidentemente brincar ten como sinónimo saltar, saltar é a palabra que utilizamos en castelán, brincar queda máis en desuso. O que queremos é que na teñan como allea, que na teñan como descoñecida e que cando a escoiten sepan recoñecela e incluso se poidéramos xa inserila no seu propio léxico que a usen con naturalidade, sería xenial. Como sempre, deixamos o material que vos leva ao link de descarga gratuita na caixa de descripción e invitámosvos, por favor, a que vos suscribades e lle adeades un me gusta porque é unha motivación moi importante para continuar facendo este traballo, a parte dun impulso e un apoio que nos fai entender que aí os estades. Moitas gracias e vémonos para a próxima!